A raza que teño é limiá, unha raza autóctona de Galicia en perigo de extinción. Suele ser unha raza que se adapta perfectamente ao clima, está sempre fora, e teñen unha longevidade bastante elevada comparada con outras razas, non dá problemas de parto, estou moi contento con elas. Aquí non se compite en calidade, pero en cantidade, pero si en calidade, claro, van ao seu ritmo, pero non suelen fallar os animales. Ao final do ano tes moitas máis crías ao mellor que con outra raza, e canto máis te prolongas no tempo, canto máis anos pasen, máis rendible é, polo tema de que non hai que deixar animales para recría, non hai que tratar, non se suele ter que tratar ningún animal, nin nada de problemas veterinarios e tal.